Hola amigas, hola amigos, ¿qué tal? Son Paco Nogueiras. Aquí estou mandando un saúdo moi moi forte e moi acarimoso a todas as nenas e a todos os nenos do CIP Salense dos Castros, na Coruña. Sei que vos gusta moito a canción de Bule Bule, de Radio Bule Bule, así que ímola cantar. ¿Preparados? Sintonizamos con Radio Bule Bule. ¡Ey! Abre as orellas, palabras a voar. Caindo pola antena, aterrando polo chan. O falar non ten cancelas, vai daqui para cola. Chega a Radio Falangueira que te vai facer pensar. Bule, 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 bule. Sí. Para o mundo en linguaxe universal, todos teñen o seu sitio preparados, listos xa, emitindo, conectando do outro lado do dial. Bule bule polas ondas, a tua voz xa vai soar. Bule bule. As preguntas, as respostas, aquí podes atopar. Informando, opinando, temos moito que contar. Só falta que ti veñas, estamos a agardar. Prenda radio, da volume, sabes ben o que escoitar. Bule, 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 bule. Outra vez. Bule, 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 bule. Aquí está a canción de Radio Bule Bule con moito acarimo para todas e todos vos. Bicos, e vémonos moi pronto. Chao.